Vale, bons días. Vamos coas noticias doce, vale? Empezamos coa ONU, vale? Nos din, hai un titular que nos din: nenas, nenos e adolescentes en situación de calle alzan a voz polos seus dereitos nun torneo internacional de fútbol. Se estima que máis de 150 millóns de menores non existen oficialmente, non teñen acta de nacemento, nin acceso garantizado á educación, nin servizos de saúde. Co lema Eu son alguén, a Copa Mundial de Nenos e Nenas da Calle 2026 convírtese nun escenario onde os xóvenes de máis de 20 países piden polos seus dereitos a identidade e a protección. Nosotros somos alguén, gritaron ao unísono nenos e nenas e xóvenes de máis de 20 países durante a Asamblea Xeneral que marcou o peche da Copa Mundial de Nenas e Nenos da Calle. Vale, a revisión dun tratado nuclear termina sen consenso e aumenta os temores dunha carreira armamentística. Despois de 4 semanas de negociacións, a conferencia de revisión do Tratado de Non Proliferación Nuclear termina sen consenso. As preocupacións sobre unha carreira de armamento nuclear continúan crecendo a medida que os arsenais se modernizan e o número total de armas aumenta. Despois de 4 semanas de negociacións, na sede da ONU en Nova York, a 11 conferencia da revisión do Tratado de Non Proliferación da Arma Nuclear terminou o venres en consenso sobre a declaración final. Non foi hasta as 9 do venres pola noite que o embaixador do Junviet, presidente da Confederación, e Izumi Nakamitsu, a responsable de desarme da ONU, finalmente comenzaron a falar nunha conferencia de prensa para dar as opinións sobre os máis recentes fracasos dos Estados membros para acordar medidas para modernizar o tratado das armas, non proliferación nuclear, que, aínda que é visto como a pedra angular dos esforzos internacionales de desarme nuclear, ten casi máis de 50 anos. 16 anos sin consenso, xa han pasado 16 anos dende que os compromisos feitos na adopción do tratado foron reafirmados e fortalecidos na conferencia de revisión, e a próxima non terá lugar hasta 2031. Mentras tanto, as preocupacións sobre unha carreira de armamento nuclear continúan crecendo a medida que os arsenais se modernizan e o número total de armas aumenta. Por lo tanto, é unha preocupación máis, vale? Empezar a pensar, pois, por que non se quere chegar a un tratado a un acordo sobre isto, e a conclusión é precisamente pois que se busca exercer esa violencia con esa coacción coas armas nucleares ou incluso pretender empleadas. Senón, pois, habríase chegado a algún tipo de consenso neste ámbito. Vale, vou vos ensinar os titulares, vale, o do revisión do tratado nuclear, no que nos falan aquí, vale, a tratado de non proliferación nuclear, 16 anos en consenso, etcétera, etcétera. E despois, pois, os dos nenos que non teñen acta de nacemento, vale? Stand it when I see kids that are making 70 grand a year spending $28 for lunch. I mean, that's just stupid. You know, you go to work, you spend $15 on a sandwich. What are you, an idiot? Wasting 15% of their money, sometimes 20. Stupid stuff. A few minutes later. Sí, este al que le parece fatal que un trabajador gaste en comer o en café es el mismo al que no le parece mal tener un megayate de lujo de 26 metros de eslora. Se trata de Kevin O'Leary, empresario multimillonario estadounidense, pero podría ser cualquier otro ricachón riéndose en tu cara. Si tú gastas $5 en café para aguantar la jornada de trabajo, eres estúpido. Pero si te gastas millones de dólares en un barquito para salir una vez al mes a dar un paseo, eres un tiburón. Como Jeff Bezos, explotador en jefe de Amazon, quien asegura que la solución a la desigualdad o los problemas de los trabajadores no es subirle los impuestos a los ricos, sino renunciar a toda intervención del Estado, para que los tiburones como él puedan seguir alimentándose de la sangre de sus trabajadores sin límite alguno. You could double the taxes I pay, and it's not going to help that teacher in Queens. I promise you. You can't connect those two things, not logically. Why is rent so expensive? I recently saw somebody blamed it on Airbnb. Okay, Airbnb is not the cause of expensive rent.
What's really causing high rent is government intervention. Y mientras dice esto, Bezos trata a sus trabajadores como ganado. Tienen que orinar en botellas para no perder el salario por baja producción, y mueren explotados en sus almacenes sin que nadie les auxilie, porque si se paran y pierden ritmo de trabajo, vuelven a perder parte de su salario. ¿Y tú vas a seguir defendiendo a los ricos que se ríen de nosotros mientras nos explotan e hipotecan nuestro futuro? ¿O vas a empezar a exigir lo que es justo, lógico y sostenible? Pois mostra ese pensamento que teñen os multimillonarios, vale? Siguen sen respetar pois a separación de poderes, esa separación pois que obviamente ten que mediar entre o multimillonario, o empresario, o gran empresario e precisamente os cidadáns, vale? Cando ti eliminas pois o Estado de por medio, pois obviamente deixas libre albedrío para que exploten e sigan tendo uns marxes de beneficio brutais, vale? Para él non é concebible, porque obviamente nos Estados Unidos pois non se pensa sequera no que é o socialismo ou o comunismo, vale? Pero se nos poñemos desde un punto de vista comunista, vale? É precisamente eses impostos que les pagan o Estado precisamente para que, por exemplo, se poña un tope aos precios do alquiler, a persoa pois poda pagar o seu alquiler pois máis barato, vale? E eso pois así. Por suposto, os impostos pois poden ir dedicados a crear vivenda pública, unha vivenda social, vale? Unha vivenda pública obviamente elimina pois a necesidade de ter que existir pois vivenda social, vale? Porque obviamente pois calquera, como está estipulado na propia Constitución, pois a vivenda, o dereito a vivenda é obrigatorio, vale? Por Constitución. Por ende, pois o que non pode ser pois é que a xente especule con estes prezos do alquiler, porque son inasumibles, vale? Para a maioría das persoas. E o único que fan pois é generar máis pobreza. Por iso mesmo, pois crear pois esa vivenda, vale? Pública, crear pois eses supermercados públicos e todo isto, pois unha serie de recursos básicos que os poña o Estado, vale, a precio de coste prácticamente, sen que haya ningún tipo de beneficio pro Estado, vale, para eses públicos e que o que cubra esas necesidades básicas, pois aí sí que miraríamos pois esos resultados que vendrían precisamente de duplicarlle os impostos a un rico, vale? Obviamente, pois quitar a intervención do Estado, o único que fai é empeorar as cousas moito máis, vale? Por eso que outra vez un lobo con pel de cordeiro. Precisamente por eso, pois existe esa separación de poderes, e o que non pode ser, pois é que os multimillonarios corrompan as institucións públicas, vale, con cartos e con mordidas, etcétera, para sacar beneficio e obviamente romper pois esa separación de poderes que está feita aí por un motivo, vale? Este fin de semana, este domingo no especial, vamos a facer o especial sobre a vivenda, vale? Porque pareceme un tema importante. Aparte, escoitei proposicións hoxe sobre isto por parte de algún partido, vamos a buscar unha forma, pois que obviamente, vamos a intentar buscar unha forma, pois que obviamente sexa real, vale? Sexa adaptable a todos e que obviamente non obligue, non xenere ningún tipo de violencia, vale? Visitado la Biblioteca Nacional de Bagdad. En su interior descansaban hasta ayer más de 15.000 libros y muchos originales de incalculable valor, manuscritos de cientos de años de antigüedad. Ayer ese lugar fue saqueado e incendiado. Los saqueos a museos y bibliotecas son una nueva forma de guerra que atenta contra la identidad nacional de los iraquíes. No solo matan personas, también matan la memoria. Así contaba Olga Rodríguez hace 23 años cómo un ejército invasor saqueaba la memoria de un pueblo. Estados Unidos invadió Irak con una mentira. No había armas de destrucción masiva. Había petróleo, poder y una maquinaria militar dispuesta a arrasar un país entero. Y entre las bombas ocurrió otro crimen, el saqueo de la memoria. Más de 15.000 piezas arqueológicas desaparecieron del Museo Nacional de Irak. Tablillas cuneiformes, esculturas, antigüedades milenarias, fragmentos del origen de la civilización humana convertidos en botín de guerra. La Biblioteca Nacional fue reducida a cenizas. Cerca de 20 millones de documentos, manuscritos y archivos históricos fueron saqueados o quemados. Gran parte de la historia escrita de Irak desapareció en un día mientras los soldados estadounidenses miraban, ocupaban y controlaban. Y no, esto no fue un daño colateral. El ejército de Estados Unidos tenía mapas, sabía dónde estaba, sabía qué contenía el museo,
Sabía que Salas guardaban las piezas más valiosas, y aún así se produjo el expolio. Lo más valioso desaparece, lo público se destruye y el botín acaba circulando por mercados negros, subastas clandestinas y colecciones privadas de millonarios occidentales. Así funciona el imperialismo. Primero inventan una amenaza, después bombardean un pueblo, luego saquean su historia. Y para acabar tienen la poca vergüenza de dar sermones sobre democracia y libertad. Irak no solo sufrió una invasión militar, sufrió un expolio. Recuerda, cuando el crimen lo comete Estados Unidos no se llama terrorismo, se llama política exterior. Bueno, como decíamos, un dos principais problemas de todo isto pois darlle voz, vale? Normalizar pois que a opinión de certos partidos, de certas formas de exercer violencia sobre a población se disfracen, vale, de ideoloxía e que simplemente se venda que é tan digna esa forma de gobernar ou esa forma de exercer, de querer utilizar as institucións como unha ideoloxía cando non é así, vale? O problema de todo isto pois é que eles teñen moitos máis medios a súa disposición para poder enganar e manipular a xente, vale? Precisamente para saírse coa súa vender o seu relato. Ese é o principal problema, vale? Pois eso é o principal, ou a conclusión que podemos sacar, vale? E a raíz de aí pois nace toda esta violencia, nace toda esta realidade na que vivimos, vale? A policía acusa ás fillas de Zapateiro de emitir facturas para encubrir pagos por un suposto tráfico de influencia. A policía encontrou no despacho de Zapateiro ollas e reloxos que o atribúe a herencias e regalos de viaxe. A policía pediu ao xuez registrar o domicilio como espacio idóneo para o tráfico de influencia. Zapateiro desminte haber influído no rescate de Plus Ultra e haber feito ningún traballo para a empresa. Bueno, pois obviamente vamos a esperar a ver que sae de aquí, pero como xa dicíamos desde un principio non podemos poñer a man no lume, vale, porque obviamente non sabemos, pero ningún nin outro, o sea, o que non podemos facer é pretender pois que o PP sexa máis limpio cando non é así, vale, cando obviamente pois os dous teñen cousas que ocultar, vale, seguramente pois hayan utilizado tráfico de influencias, etcétera, etcétera. Vamos a ver este vídeo que nos vaya a hacer un resumen así. La UDEF sostiene que el expresidente iba mucho más allá de su oficina de Ferraz. Los investigadores sitúan ahora su domicilio particular como un espacio idóneo para la planificación estratégica de las operaciones más sensibles. Dicen que era un lugar más reservado y con más control de la información. La policía habla de un liderazgo no visible y sitúa a Zapatero como figura principal de la trama que habría operado alrededor del rescate público a Plus Ultra. La estructura se articulaba a través de una finance boutique destinada presuntamente a canalizar pagos ilícitos a cambio de influencias políticas. Los informes se recogen mensajes como este. Uno de los directivos de Plus Ultra asegura que no hay garantía de la concesión de la ayuda, pero añade que pagarían el doble cuando caiga el dinero. Y tras presentar documentación ante la SEPI, Roberto Rosselli, dueño de Plus Ultra, escribe: pues ahora es meterle chola al Zapa. La investigación también sostiene que los directivos de la aerolínea eran conscientes de la influencia de Zapatero, especialmente en Venezuela. En una conversación intervenida llegan a afirmar: Zapatero aquí manda. La UDEF asegura que el expresidente habría dado instrucciones para crear sociedades en el extranjero y remitir clientes a empresas vinculadas a la red. En el centro de la investigación, sus hijas, a las que acusan de emitir facturas para justificar presuntamente pagos relacionados con tráfico de influencias. Su empresa dispondría de la capacidad para generar facturación ad hoc destinada a dotar de cobertura formal determinados movimientos financieros o mercantiles. Durante el registro en el despacho del expresidente, los investigadores intervinieron abundante documentación y una caja fuerte. En ella había estas joyas que recoge ahora el acta policial. La secretaria de Zapatero aseguró que muchas de esas piezas procedían de herencias y regalos de viajes. El entorno de Zapatero dice que el expresidente se prepara para desmentir todas estas conexiones y que no cuestiona la labor del juez, pero sí los informes policiales. Vamos a esperar a ver qué pasa. Como digo, obviamente non se pode poñer a man no lume por lo que vemos, bueno, pois están sacando a luz todo o tema da corrupción do expresidente, vale? Nada cambia en As Conchas pese a victoria judicial contra a contaminación das macrogranjas. A auga é veneno. Rueda recoñece o desastre ambiental no embalde. Rueda defende o plus, os médicos se asustan a reducción. Bueno, pois isto non é o que di
non é o que din os profesionais, de feito xa estaban pedindo que revisaran. O que non é normal pois é que pretenda que o que el di estándar, pois que todo se adapta a eso, vale? Cada situación é un caso distinto e obviamente non hai un estándar para este tipo de cousas, por moito que el intente vender que si. El o único que intenta pois é eso, o que está facendo pois é meter unha e outra vez polo seu, podemos ver de que pecosea sempre, está metendo unha e outra vez aos médicos pois en folga xeral, porque ao final acabará desembocando nunha folga. A Coruña segue de festa tras o ascenso do Depor a primeira división. PSOE, BNG e Sumar pactan no Congreso transferir a titularidade da AP9, o que se está publicando hoxe sobre o Sáhara Occidental, 25 de maio. O debate xurídico, a memoria histórica e os presos saharauis volven á actualidade. A cuestión saharaui volve a aparecer hoxe en distintos espacios mediáticos e políticos, entre análisis xurídicos, movimentos diplomáticos e novas movilizacións polos dereitos humanos no Sáhara Occidental. Un dos textos máis relevantes do día o publica o Independente, que volve a situar o conflicto dentro dunha dimensión xurídica internacional e non únicamente como unha disputa regional entre Marrocos e o reportaxe recorda que Nacións Unidas segue considerando o Sáhara Occidental un territorio pendente de descolonización e recolle declaracións do representante do Frente Polisario en España, Abdullah Arabi, así como de xuristas e especialistas no dereito internacional que cuestionan a pasividade internacional acumulada durante... Bueno, pois máis do mesmo, vale, o que se está pedindo é máis involucración por parte da comunidade internacional pois para acabar sacando de aí a Marrocos dunha sola vez, vale. A ONU amenaza con acudir á xustiza internacional contra o plan israelí de construir sobre o complexo da UNRWA en Xerusalén. Gaza, 5 mártires, entre eles unha parella e o seu fillo en medio da escalada de incursións de bombardeos de arte. Educación celebra unha conferencia educativa sobre os efectos educativos, psicolóxicos e sociais de medio tempo. O Departamento de Asuntos dos Refuxiados e o Comité Popular do Campamento de Calandia levan a cabo un día de voluntariado no campamento. Colonos atacan a Esbet nas aforas de Abwein, en noroeste de Ramallah. A Asociación Nacional de Escritores de Sudáfrica honra o poeta Murad al-Sudani co premio de amigos da asociación. Irán, non hai tarifas de tránsito no Estreito de Hormuz, senón subsidio por servicio de negación. Irán pide a Irán que se una aos acordos de Abraham. Pois podemos ver que a situación, Francia proíbe a entrada ao ministro de Seguridade Nacional israelí, Ben-Gvir, pide sancións europeas. Pois o bo non só prohibir a entrada a Ben-Gvir, senón pois a de calqueira, vale? Non ten incluído pois calqueira que quera competir nalgún tipo de... Colonos atacan vehículos de cidadáns e destrúen terras agrícolas con ataques crecentes. Informe a ocupación prevén o 70% dos camións e exacerba o desastre humanitario en Gaza. Hezbollah expande as súas operacións mentras o israelí perde o monte. Irán señala advertencia de sanidade, confirma outro caso de Jantaví en España. Vale, vamos con violencia de xénero. O agresor admite que rociou con gasolina a súa parella e amenazou de morte en Vilanova de Pardillo, en Madrid. O fiscal calificou os feitos como tentativa de asesinato tras a conformidade da pena son 3 anos e 9 meses. As chamadas ao 016 por violencia machista creceron un 20,9% en Andalucía durante marzo. Un xuizo por prostitución de mulleres vulnerables no sur da Gran Canaria. Esta é a terceira noticia sobre a violencia contra as mulleres e nenas no sistema prostitucional en España que compartimos hoy. Un inferno de explotación sexual que vivían varias mulleres prostituidas en pisos de Cangas do Morrazo en Pontevedra. Morad Z, o detenido por apuñalar a súas parella cunhas tiseiras en Zaragoza, ten 20 antecedentes policiais, varios por violencia contra as mulleres. Entre as víctimas da red proxeneta hai un menor de 15 anos obrigada a atender as chamadas de hasta 100 puteiros ao día. 11 detidos en Madrid e Alicante por explotar a mulleres en prostitución de proxenetas as sometían a amenazas e coacción. Os tempos das mulleres, o empleo do tempo como determinante da saúde das mulleres. Interveñen Soledad Muruaga e un montón pois de mulleres especialistas neste caso, vale? Pois unha xornada, supongo que será pois unha exposición, vale? Desta realidade das mulleres, de como invertir o tempo, etc. O espacio de saúde entre nosotras,
de Saúde e Mulleres é un centro de psicoloxía especializado nos malestares das mulleres e das secuelas da violencia machista. Teñen a posibilidade de becas para mulleres que o soliciten. Detido en Pontevedra un home por agredir brutalmente a súa parella que sangraba visiblemente polo rostro en plena calle. O operador da chamada de emergencias puido oír os insultos e gritos do agresor. Meu pai me dixo que a miña vida valía unha caixa de cerveza de 50 euros. Silvia Laguna, víctima filla dunha muller maltratada durante 40 anos, aporta o seu testimonio nun documental xunto a outras nenos de 10 anos xeneran con IA desnudos das súas compañeiras de clase. A policía detecta cada vez máis casos de menores inimputables que xeneran esas imágenes de nenas, coa repercusión nas víctimas é grave. Pois sí, vale, é precisamente esa a importancia de educar dende temprana idade nas violencias machistas, vale? Porque evitamos isto, vale? Evitamos precisamente normalizalo e creer que isto fai gracia ou que é normal cando a realidade pois é que hai que intentar eliminar todo isto e non normalizar esta situación, vale? Nada, vamos a deixar o capítulo por aquí, quedou ben curtiño, pero bueno, así tamén breve, mañán, pois volvemos a tocar os temas o que faga falta e profundizamos máis en cada cousa, vale? Nada, recalcar, pois como sempre, vale? A educación de temprana idade en este tipo de violencias por parte dos pais, aínda que aparezca unha tontería, axuda moito, axuda a eliminar este tipo de violencias que xeneran xa os nenos de temprana idade contra as súas compañeiras, vale? Mirábamos onte, pois que obviamente hai que informar antes de que teñan o primer contacto coa pornografía para que a educación sexual sexa unha educación sana, vale? Basada no respeto en vez de do que eles acaban aprendendo pois na pornografía, nas películas, etcétera, etcétera. E precisamente unha das consecuencias ven sendo esta, vale? Cando nós educamos precisamente aos nosos fillos ou educamos os nenos en violencia machista, o que facemos é eliminar pois esta violencia que xeneran, vale? A facerlles entender pois que non está ben, vale, facer este tipo de cousas, que non é gracioso, que precisamente cando a actitude cambia, vale? Cando é un compañeiro que o fai e todos os demais o que lle fan dicir pois que está facendo, que eso non é normal, que está mal visto, etcétera, etcétera, pois aí cambia un pouco, vale? É precisamente o que está sinalando pois o que está exercendo isto volveráselle a educar, etcétera, etcétera, en vez de que os seus compañeiros pois lle faga gracia tamén e sigan facendo eles tamén, pensen que é algo gracioso, etcétera, etcétera, vale? Por lo tanto, pois pensar que moitas veces non se debería deixar os nenos chegar a este tipo de tecnoloxía, sobre todo dentro tan temprana edad, vale? Según está estipulado por norma, un neno recibe o seu primer contido, sobre todo navegar con dispositivos e telos desde tan temprano, o primer contido sobre pornografía, sobre desnudos, etcétera, etcétera, os 8 anos, vale? Por eso que tampouco é tan descabellado pensar que habría que darlle antes esa educación, vale? E ir criándos xa de pequenos, porque xa comentamos toda a violencia que elimina, vale? Que somos capaces de identificar, eles son capaces pois tamén de dicir pois que o seu pai te está maltratando a súa nai, etcétera, etcétera, vale? Todo isto evitámolo pois cunha educación en plena clase, vale? Dando unha asignatura, apartando pois a semana, vale? 2 horas deste tipo de casos, pois axuda a eliminar moita violencia. Se non, pois 15 minutos cada profesor, pois tamén, vale? Independentemente de tal, aínda que tamén os profesores tamén teñen o seu para poder impartir toda a materia que teñen que impartir ao longo do curso, vale? E nada, deixámoslo